Hoxe abordamos unha vez máis a situación da sanidade pública na nosa localidade, pero por extensión tamén na nosa comarca. E hai que lembrar por que a debatemos hoxe, porque esta mesma moción idéntica que hoxe presentamos aquí as tres forzas políticas da oposición, presentámola hai un mes, pero a todas estas persoas que están aí sentadas non lles parecía urxente debater nin siquiera esta iniciativa. E os grupos que están aí sentados, Partido Popular, a CIP e Independentes Pontareas, ainda que hoxe non estea, impediron que se solicitara máis persoal médico para Pontareas. Eu doulle a benvida que hoxe a CIP cambiase de posición e que se una á xusta defensa da sanidade pública. Pero hai que lembrar tamén que poucos días despois de que negasen a urxencia desta iniciativa, casualmente sí que lles pareceu urxente recalificar os terreos para a construción do novo centro de saúde. Nós insistimos, pero non insistimos nós como BNG, insistimos como conxunto da sociedade está facendo. O que precisa Pontareas agora mesmo non é un novo centro de saúde, o que precisa Pontareas é persoal. De que nos vale un edificio bonito, un edificio grande, un edificio moderno, un edificio funcional, se temos un edificio sen médicos, sen médicas e sen pediatras? De que nos vai a valer ese edificio? Nos, lamentablemente, como xa dixemos neste pleno, temos claras cales son as súas prioridades. Solicitar máis médicos e máis médicas para Pontareas non, pero operacións urbanísticas para construir, sí. Xa lle dixemos no pasado pleno e o que recibimos foron insultos e descualificacións da señora Plana porque xa non poden tapar máis o sol cun dedo. Xa se lles caeu a máscara e xa non poden ocultar máis os seus verdadeiros intereses. Porque volvemos lembrar, e lembraremos as veces que sexa preciso, que para o novo centro de saúde xa había terreos supervisados pola Xunta, aínda que vostedes tercamente sigan intentando retorcer a realidade para convencernos de que non, de que o mellor sitio é xunto a unha clínica privada e que esta teña que ver cunha concelleira do goberno é pura casualidade. Vostedes siguen falando, señora Raquel Plana, sigue falando civilinamente dos xulgados, de posibles delitos que existen. Señora Plana, non agarde máis. Si quere levarnos ao xulgado, mañá mesmo, faga o mañá mesmo, pero deixe de usar esa cantinela de que existen delitos porque non nos vai a calar na defensa da sanidade pública por moito que nos siga ameazando con levarnos ao xulgado e chamándonos o que nos queira chamar. Insúltenos, ameácenos, pero nós vamos a seguir con dignidade defendendo a sanidade pública nesta localidade, nesta comarca e neste país. Non nos vai calar, señora Plana. Nos dicíamoslle que esta iniciativa xa procuramos debater hai un mes. E por que era urxente xa o pasado mes esta iniciativa? Pois ben, porque a veciñanza estaba descubrindo que lle estaban anulando as citas na quenda de tarde para este mes de maio. E isto significa volver ás andadas, porque hai que lembrar que en agosto do ano 2021 xa se suprimira a quenda de tarde no centro de saúde, tanto en medicina familiar como en pediatría. Naquel momento o Partido Popular ocultou o recorte baixo unha suposta reorganización temporal, pero pasaron os anos e os miles e miles de persoas continuaban sen asignación de médico de familia. Agora xa non agardaron nin o verán. Xa pasaron as eleccións galegas, xa nin disimulan e xa non fan parches nin siquiera para que pareza unha excepción. Iso sí, vostedes, como goberno local, vostedes realmente actuaron. E como actuaron? Bueno, pois compensando esa falta de médicos cuns carteliños nos paneis digitais da vila dicindo que, efectivamente, toda persoa, todo cidadá ten dereito a unha atención sanitaria de calidade. Este carteliño, que seguro que lle sona, se en algún momento de intervención a señora Raquel Plana levanta a vista, poderá velo. Hai que ter a cara de formigón armado para atreverse a colocar isto nas rúas de Pontareas sabendo como está a situación sanitaria na nosa localidade. O centro de saúde desmantelado por completo e vostedes colocando nas rúas de Pontareas uns carteliños que dicen, en perfecto castellano, derechos a la salud. Usted tiene derecho a atención segura y de calidad, a decidir sobre su propia salud. Hai que ter a cara de formigón armado para colocar isto nas rúas de Pontareas. Afortunadamente, pois parece ser que xa os retiraron en canto se denunciou públicamente. Pero é que é moi grave o que está acontecendo, porque falamos de que hai miles de persoas en médico, pero cando falamos de miles de persoas en médico non estamos falando exclusivamente de números. Estamos falando dun asunto tan serio como a saúde das persoas que non ten un profesional que as atenda, que non ten un profesional asignado. E chegou a haber
incluso un só médico dos 15 en plantilla. Un só médico dos 15 en plantilla no Centro de Saúde de Ponteareas. Isto é lamentable. Podemos falar de casos reais, podemos falar dunha persoa que leva 4 meses agardando unha cita, que non aguanta máis, que preocupada pola súa saúde decide ir a urxencias e que ali lle din que non a poden derivar a un especialista, que iso ten que facelo a súa médica de familia. E volta a agardar. Ao final, seguramente que acabará atendendo a señora Raquel Plana, pero na súa clínica privada, porque, no centro de saúde esta persoa sigue sin ter médico ou médica asignada. E falamos da unidade de saúde mental. Falamos de que hai un único psicólogo e unha única psiquiatra para 50.000 persoas. Esta unidade de saúde mental é a unidade de referencia para 50.000 persoas de toda a comarca e conta únicamente con un psicólogo e con unha psiquiatra. Iso implica, caso real de novo, que unha persoa que precisa atención psicolóxica por un embarazo, cando lle chega a cita, o seu bebé xa ten 3 meses. 3 meses. E chegoulle a cita. Porque sí, hai ata un ano de agarda para que te atenda un psicólogo na unidade de saúde mental de Ponteareas. Isto é indigno, señora Plana. Isto é indigno. Vostede pode poñer as excusas que queira, pode mirar para Madrid, pode culpar a Sánchez, pero aquí sabemos que a competencia en sanidade, remato, señora alcaldesa, é da Xunta de Galiza. Por lo tanto, cada vez precisase máis este servizo e cada vez vostedes están menos á altura. Deixen de defender o seu partido, deixen de poñerse de lado do Partido Popular e dunha vez por todas poñerse do lado da ciudadanía que lle está reclamando que o que se precisa en Ponteareas son máis médicos e non un centro de saúde novo ao lado da súa clínica privada. Máis nada por agora. Gracias.